Entón, bueno, temos un tempiño para un coloquio a respecto destas tres intervencións, la de Raquel, la de Isabela e la de Amara. Se queredes, pues, facerles algunha suxestión, comentario, pregunta, intervención, aporte, comentario crítico, o que queirades, o que simplemente pues, poñamos un pouco en común, ¿no? Este fío de que pode ser a violencia institucional, a violencia institucional exercida por a forza, por os grises que, bueno, que os recordamos, eu recordo, seguro, a máis eu era adolescente en Euskadi, recordo perfectamente os grises, teñan a rúa absolutamente tomada, constantemente tomada, o sea, non sei se eran moitos, estaban constantemente saindo, bueno, pues esa violencia institucional, ¿no? Das forzas de cuerpos de seguridade, das propias institucións, ¿no? Dun estado represivo, ou despois formas máis sutís nas que se exerce esa violencia institucional, incluso facendo un pouco de autocrítica, ¿no? Todas e todos, ¿no? Nos dos traballos reproducimos estereotipos, emitimos suizos de valor, temos presuizos e a veces, decir, somos parte dese patriarcado, non? E que eu digo, non é que estemos objetivamente fora, non? Sino que moitas veces, bueno, a nosa práctica docente, sanitaria, administrativa, ou xurídica, pois se contribúe a esa reproducción, non? Agardamos que nesta casa que se nos acolle, que consiga a cultura galega, pois vayamos, non? Pois intentando limitalos, pero é certo que se entramos e podemos ver pues, igual a nosa historia de Galiza, pois sempre parece que hai moitos señoros, poucas mulleres, vemos que exemplo das irmandades da fala, ¿no? Que costou que se coñeceran as irmandiñas, non porque non estuveran, sino e, bueno, pois así podíamos facer por cada época histórica, entonces. Pois eu quería facerles unha pregunta a... Sí. Hai que, porque así queda grabado. Sí. Os que están seguidores non nos escoitan. Bueno, primeiro quería darvos as grazas por organizar esta jornada que me pareceu moi interesante, as persoas que a organizaron, as mulleres que a organizaron e sobre todo as tres mulleres que nos tuveron aquí entretidos con cousas tan interesantes e que para min aportaronme moito. E quería preguntarlles especialmente porque falaron máis relacionado co que é a miña materia e a miña rama, ainda que a intervención de Raquel pareceume fascinante, gustoume moitísimo, pero como eu son do sector xurídico, pois quería un pouco preguntar tanto a Mara como tamén tocou temas Sabela, que eu creín entender que de algún xeito a vosa conclusión para intentar paliar esta situación de violencia institucional radica na formación para poder impartir unha xustiza con perspectiva de xénero, se non entendín mal. E quería vos preguntar se non vedes algunha outra solución que se poida aportar a parte desta formación para impartir esta xustiza con esta perspectiva, porque a min algunhas cousas ocurrenseme. Entón, se a vos, a parte desta formación, se vos ocurriu algunha cousa máis para intentar atallar este problema que temos de violencia institucional, como moi ben expuxestes nos vosos casos, tanto no tema da manada, no tema da maruxaina, en casos que analizastes aquí esta tarde. Pois, a ver, es que todo ten unha interpretación. Por eso penso que por moito que se lexisle, incluso legislando con perspectiva de xénero, despois se hai unhas persoas que van a interpretar esa legislación sen perspectiva de xénero, pois sempre poden transgiversar as cousas, non? Eu, ademais de formación, penso que a clave está en deconstruir esa cultura patriarcal, esa construción patriarcal na que vivimos, non? En desmontar, como ben dixen, a masculinidade hexemónica e empezar a construir unha cultura, unha sociedade pois igualitaria. Eso non se soluciona con
con formación ou con cursos ou con unha materia na carreira. Son moito máis profundo. Iso é unha cousa casi individual, non? Eu pasei por ese proceso. Eu na miña casa tiven unha educación que eu considero feminista, pero eu teño outros axentes de socialización. Eu tiven que, cheguei un momento na miña vida de muller que tiven que darme conta de que debía de deconstruirme a través de leer, de intercambiar, tamén da miña participación no feminismo, pois fun deconstruindo a miña identidade como muller. Eu penso que é moi complexo, Sí, pero penso que é moi complexo, sí. o que da cuestión Sí. é esa, grupos de novas masculinidades, bueno, non sei se respondín a tua pregunta. Seguramente, o sea, eu estou desexando escoitarte a ti tamén porque Sí, bueno, eu concordo totalmente con Sabela, pero claro, que eu creo que é un problema tan de raíz, un problema tan estructural, que non chega con que metas unha hora, como dicías, de perspectiva de xénero nunha carreira de dereito. Non, o problema é anterior, o problema é dende que nace unha persoa, o problema é que ten que ser un procedimento consciente de todas as entes sociais e de todas as persoas para erradicar ese problema. Non vale que ora legislemos porque estamos fartas de legislar, estamos fartas de ler leis que non se entenden, que se entenden mal, que despois non sei que interpreta non sei cuánto e non sei que interpreta lo outro. Entón, claro, un problema tan de raíz que ten que ser algo que se tome en serio e que se faga dende os primeiros momentos da socialización das persoas. Entón, claro, pois dende os colexios, dende os institutos, dende todas as facultades, todas deberían ter unha materia revisar a nosa propia historia tamén, revisar as nosas de onde vimos e, bueno, pois eu tamén estou moi deseosa de escoitar porque No, a ver, eu non é que teña a chave para abrir as noces, eu teño non a teño, pero de algunhas cousas que comentastes, por exemplo, Sabela, a min ocurrenseme determinadas cuestións que se poderían solucionar, por exemplo, a parte de conformación e con esta fase que falades moi ben de desaprender todo isto que temos, esta bagaxe que temos anterior deste paternalismo, deste patriarcado, de todo isto, hai cousas que se solucionan con diñeiro. Bueno, claro, que hai que ter ganas de solucionar o problema. Hai cousas que se solucionan con diñeiro. Por exemplo, unha das cousas que di Isabela, este entorno hostil que moi ben coñece Paz, que hai nos xulgados onde unha muller chega e xa parece que se lle quitan as ganas, non? De denunciar ou de expoñer ali o que queira expoñer, porque aquilo é algo, pero horrible xa, non? Pois solucionas ao mellor coas salas Gesell, con entornos máis amables, é dicir, pero que pasa? Costan cartos e hai que poñer diñeiro para isto. Ti mesma decías, nos CIN só hai unha asesora xurídica e unha psicóloga, falta unha traballadora social, pois poñer nos CIN unha traballadora social. No IMELGA están uns que están en unhas listas e hoxe van para aquí e mañá van para lá. Bueno, pois poñer a xente que este estable con esa formación. Porque eu vexo informes psicosociais do IMELGA que ao mellor atenden unha psicóloga, unha traballadora social, tes que pedir unha ampliación pasados 6 meses e xa os atenden outros traballadores e outras psicólogas distintas, co cal, eso xa non pode sair ben. Nin dedicándolles a familia 45 minutos. Entón, hai cousas que, incluso, fíxate o que che digo, Amara, incluso o da Maruxaina hasta se soluciona con cartos. Bueno, todo non sei, pero o da Maruxaina hasta se soluciona con cartos, porque eu son abogada da acusación no tema da Maruxaina, non? E, por exemplo, descoñezo cal é, porque, a ver, coñezo ao xuíz, pero non o coñezo profundamente, quero dicir, descoñezo cal é o motivo que o leva a dictar ese auto, non? Pero el non é un troglodita, quero dicir, a miña apreciación personal, sin ningún fundamento de nada, a miña apreciación personal é, ten un xulgado colapsado, totalmente, desbordado. Chegalle un asunto con 80 víctimas. Eu pídolle oficios
as páxinas web porno onde están aloxados os vídeos en Alemania, en Ulan Bator, en non sei onde. Claro, de repente ve aquelo e di, no, eu busco aquí unha cousa para sobreseimiento e archivo. E que lles den que onde me van a colapsar o xulgado. Non é porque, no, a ver, estou falando de máis, quero dicir, non sei o que está na súa cabeza, pero refírome que non me parece que sexa por unha cuestión práctica de traballo. Non creo ni siquiera que fora porque ele este pensando que non atenta contra a súa intimidade. Bueno, eu vou archivar, se ninguén recurre, xa se verá. ¿No? Sí, cola colón. É o que me parece a min, quero dicir que se nese xulgado estuvera organizado o traballo de outro xeito, ao mellor non archivaba. Ao mellor seguía investigando e non tiña que ir á audiencia a decirlle, sí, oiga, pero é a poñase usted a saturación traballar. de todos os... Pero, mira, é verdade que se con diñeiro e con vontade se solucionan as cousas, pero os orzamentos do Pacto do Estado, por exemplo, houve moito diñeiro, e se lle deu a concellos moito diñeiro, e hai concellos que o saben administrar ben e fixeron moitas cousas, pero hai outros que se dedican a comprar libretas e mochilas de o Día da Muller. Claro que se non hai esa perspectiva de xénero, porque e ás veces é totalmente por total descoñecemento, non é porque non saben en que gastar, porque non detectan as necesidades das mulleres. Entón, pois, se dedican a facer merchandising e publicidade. No, porque se sigue considerando como cousas de chicas, ¿no? Sí, bueno, es que estos son problemas de chicas, entón xa, bueno, que lo solucionen entre ellas. No, un pouco así ese infantilismo con que se ven estos temas tamén. Pero, bueno. Bueno, pois moitas grazas, porque me Gracias gustaron a ti. moitísimas vosas aportacións. Hai que apagar. Apagar aquí. No. Ai, que... Será este o que hai que apagar? Ai, es que este estaba non está encendido. Claro, é que é un problema de que alguén bloqueou. Hai un que está bloqueando. No, si no, vente aquí. Pero ven, si no aquí, se pregunta dende este. Ou dende ese. Bueno. Xa. Somos conscientes no debate, que preferir eso. Mira, este funciona ahora. Este de aquí está funcionando. Hay uno que está funcionando. Aquí este está funcionando. Bueno, lo primero, me estoy muy contenta por haber podido venir y participar en estas jornadas. Y luego estoy muy decepcionada porque creo que uno de los grandes problemas de por qué no se puede deconstruir y de por qué las cosas no cambian es porque seguimos sin ser conscientes de la gravedad de los temas que abordamos. A sala está vacía, entre comillas, ¿no? Tenemos que entender que nunha sociedade en Santiago de Compostela, Compostela en negro, pero aquí eu non vexo realmente eso, non? Entón penso que dende a miña posición, eu como educadora social agradezco moitísimo porque somos imprescindibles e todavía non se entende que a educación e a formación é a base do ser humano. As persoas non chegan cun bagaje aprendido, aprenden ao longo de toda a súa vida e sempre se pode cambiar. Ti puxeches o teu exemplo, penso que aquí poderíamos poñer moitos exemplos. Eu sí son da transición, eu nacín en dictadura, eu sí son consciente de todo o que
Raquel falaba, non? Aínda que era nena, pero teño o relato dos meus pais, non? Dos meus tíos, dos meus avós. Precisamos, penso e sigo pensando, que precisamos sensibilización, conciencia, concientización da xente. Isto non é o que decíades, non sei quen foi en algún momento, isto non é unha broma. Están a matar as mulleres. Eu traballo nun colectivo que falaba con a miña compañeira, se non somos capaces de que nunha comisaría respeten o relato dunha muller víctima española co seu DNI estupendo, nós traballamos con víctimas de trata, estranxeiras, prostituídas, que chegan os recursos que temos neste Estado de Dereito, ese o testemunho dunha muller nacional, estupenda, española, con todos os seus dereitos, non se respecta, imaginade o que nos encontramos coas víctimas de trata. Entón, estou contentísima de vir aquí porque me sinto parte, non? Porque ás veces pensas que estás sola. Non? Cando chegas o que falaba, non unha preconstituída, como trata o propio xuiz, non? Diste, que isto non ten... O sea, esta muller é violentada, totalmente, bueno, é unha cuestión. Entón, agradecida, e dende aquí, pois, como parte asistente, por favor, que non se acabe, aínda que só veñamos 3. Que sigamos, porque en algún momento contaxiaremos. Eu penso que a base de estar o feminismo, sí, as encarcelaban, pero aí están, non? E aí estamos. Hoxe todavía saímos á calle, non, a decir eu si te creo. Entón, pois nada, agradecida polas ponencias, pareceronme exquisitas, as 3. Sodes xovencísimas e estou, vamos, abrallada. Traballo con xente moi nova, super excelente no traballo e realmente para min ver que aínda que non xa nos vamos gastando, ven aí unha xeración potente. Así que enhoraboa polos premios, pola vosa participación e aos que fixechedes posibles estas jornadas, tamén a vosa, bueno, o meu agradecemento e enhoraboa. Muchas gracias. Que permite que a día de hoxe se pueda pasar. Por lo tanto, sin ser optimistas, porque para mí el optimismo non hai, creo que tampouco debemos unir os focos. Porque creo que hoxe estamos vendo o resultado de tantas outras que xa nunha novela. Non importa que estamos sobre a novela, igual. É simplemente para transmitirte un pouco de ilusión, porque sin ter ilusión e sin querer seguir nesta tarefa, pois sería moi fácil que nos casásemos antes, non? E nada, que somos máis que 3. Estamos... No, pero están escoitando por streaming, están participando para chegar aquí. Temos que entender que tamén para xente a veces é difícil moverse a Compostela, os vídeos quedan colgados. O sea, afortunadamente, hai moitísimas actividades en moitos concellos, nos centros de ensino. Creo que a veces valoramos, ainda que queda tantísimo, pero valoremos o feito. Es decir, para moitas das mulleres que, bueno, que estaban, lo que contaba Raquel, ¿no? Pulando por o divorcio, por o aborto, era impensable, pues creo que moitas vas conseguidas, ¿no? Por o movimento feminista e polas mulleres. En temas de violencia, bueno, pues paz que viví desde dentro dos propios lugares. Creo que non é solamente cuestión de orzamentos, que en moitas, o que ocorre cos orzamentos é que mostran a vontade dos gobernos, e os gobernos, bueno, pues eso, as libretas, as mochilas, e moitos que cos orzamentos dos pactos de Estado, cando claramente, bueno, a formación non é simplemente instrucción, é concienciación. Que ocorre nos concellos? Que ocorre en Elga? Por que non hai unha formación continuada? Por que non se fixe esa formación continuada?
porque se valida que a formación que se da a veces en igualdades es online. ¿Cómo que online? Es decir, online no permite a concienciación, no permite o debate que puede haber aquí, no, que permite que cubras un cuestionario y que con eso pues digas que es formación online. Creo que claro, que hay una parte muy importante de complejidad, pero bueno, o trabajo creo que está ahí y bueno. A nivel social sí, pero falta una institución más, pero donde todas as intervencións. Non sei se A ver, funciona, non funciona. sei ahora. A mí me toca facer as conclusións, pero tamén se me permite unha aportación. Es que, claro, si estamos a pique Claro, é dicir, aparte de eso. Bueno, eu sou magistrada, levo 20 anos na carreira judicial, como xa me di, estou aquí. Bueno, hai que aguantar as balas tamén, non? E, a ver, eu teño que lanzar un mensaxe positivo porque eu estou dentro e sei o que é estar dentro, e sei o que é navegar contra a marea. Non sabe de que forma. Solo por decir, eu empecé no 2011 un xulgado exclusivo de violencia sobre a muller, estuve máis de 9 anos destiñada solo exclusivamente dedicándome a isto en Vigo. Estou falando dun partido judicial de 380.000 habitantes, o máis grande de Galicia, por eso hai un exclusivo, o cal non é positivo, debería haber máis exclusivos comarcalizados. A especialización é impepinable que debe consistir. Eu empecé hai 10 anos a realizar, e me chaman moitas veces para aquí, para o Consello de Cultura Galega, a realizar exposicións, charlas, o tipo de ferramentas, manifestando, e hai 10 anos o que eu dicía era como unha locura, unha tolería, non? Hoxe por hoxe, a mí, por exemplo, este mes que eu traballo, non? E teño que facer ocos donde poda, porque eu teño que facer o meu traballo diario tamén. Este mes me é imposible poder ir a todos os lugares que me están solicitando. Pero incluso de eidos da abogacía, eidos da xudicatura, da fiscalía, isto hai 10 anos era imposible. Por qué? Porque eu que dicía sonaba tolería. Ben, hai 5 anos eu dicía nun programa de radio, recordo que os maltratadores en condena firme debería retirarse os sen visitas e pouco menos que me dixeron que era unha talibán do sistema. Eu se digo, ben, moi ben, entonces xa non somos 4 tolas, vale? Entonces, o meu mensaxe é positivo, e eu digo eu que estou dentro, e sei o que hai dentro, Eu tamén podo non acertar moitas veces, por déficit de formación, por déficit de medios, por déficit de tempo, porque o tempo é o que existe, o xulgado é un mundo, vostedes ven unha parte, eu vexo todo o que está detrás das mochilas, pero, como indicaba Mar antes, mira, o do tempo, o dos cartos, a igualdade é carísima, vale? Carísima, que quede ben claro. Non hai igualdade sin isto, eso segurísimo. Pagan moitas palestras o que digas, pero se non se pon, non existe. E a formación tamén costa. Mensaxe esperanzador, porque se digo, hai 20 anos que empecé na carreira social, esa formación gubernativa da policía nada que ver co que actualmente concurre. Cousas que hai 2 décadas podían concurrir e as normalizábamos incluso. Ibas contra isto, eu fixe investigación de trata de persoas de seres humanos con fins de explotación sexual, hai moitos anos, estou falando de fai, non sei, que xa tiene moitos anos, pois hai 17 anos, cando o Código Penal non era este que hai agora, que podías ir delito contra os trabajadores. Puxen todas as accións e salieron todos asoltos. Nunha investigación durísima, cando eu só tiña 30 anos, cando era unha rapaciña que estaba aí, bueno, vamos anos traballando, pero pouco, non? Empecé con 27, entón pouquiño, e eu me vía contra vento e marea, seguín que a Policía Judicial aí estrictamente, pero iso está, non é que a Policía Judicial que eu faga investigacións das páxinas web, que a Policía está para eso, non é que la faga eu desde o meu ordenador. E eu me sentín, pois, meses de investigación, a investigación que saleu moi ben, hoxe por hoxe é imposible que saliran asoltos, é imposible que se retirara a acusación, imposible. Era un club, agora xa non hai club, onde ven clubs ustedes? Onde se realiza? Moi ben, exactamente. Moi ben, pero para iso hai que especializar as cousas e que tal, hai que facer unha bagaxe. Pois a querer un club, e se era magnífica, era imposible que non se condenara para min, mínimo con delitos contra os traballadores, que é algo anacrónico e existía no Código Penal,
tiña que ser condenado, pois, meses de investigación e traballando nun xulgado mixto que sabes o que hai que facer gardas, que hai que facer violencia, hai que facer xuicios rápidos e xuicios das fincas dos lindes. E todo eso polas tardes, escoitando as escuchas telefónicas para que despois se me diga que en Pontevedra retiraron a acusación por falta de... Porque chegaron a retirar a acusación. Xa non sei o que pasou no caso Carioca. Quero dicir, eu digo que vin eu. A miña era unha investigación que non foi anulada, non había ningún motivo para anulala, estaba todo correctamente desenvolto e non foron condenados. Por supuesto. Sí, sí. Ben. Pero diferente. Pero diferente. Eu quería aportar unha idea para as Xa non se pode dicir podemos cousas entrar como hai. Eu quería aportar unha idea para as conclusións de algo que se dixo no estudo no traballo de Sabela, e é que somente Cataluña ten unha legislación que recoñece a violencia institucional en todas as súas posibles expresións, e que a recomendación sería que en Galicia se tivese en conta o que está aceptado a través da aceptación do Convenio de Istambul. Pero non sei se se me escoitaba. Quero dicir, me parece que é un tema tan concreto, nos facemos alusión a iso no folleto, precisamente na presentación, aludimos a legislación catalá, pero iso é máis que factible. Agora vai haber unha reforma da Lei de Violencia de Xénero nestes días no Parlamento, non sei se casualmente iso está incorporado. En todo caso, eu personalmente propoño que nas conclusións teñamos presente que en Galicia existe esa carencia e que é preciso definila. Podemos igualmente recurrir á legislación superior, pero é como unha especie de eiva absurda que podendo facelo non o fagamos. Non sei se hai algunha outra conclusión, Paz, ou Carmen, ou Marián. Nos tomamos nota de todo o que aquí se falou. Creo que nos propios traballos xa hai moitas propostas, pero se hai algunha idea específica, concreta, que queirades ou que vos pareza que debe de figurar como conclusións, Paz, ti estás moderando o tema, así que é que nos quedan 5 minutos. Sí, porque Para concluir. Pois venga. Venga, 5 minutos me dan a venia. 5-10. Me dan a venia para concluir. Entonces, bueno, eu cito a visión para min é esperanzadora, porque traballo desde dentro e así o teño que ver, así como hai unha década non veixa esta revisión. E vou empezar, teño 5 minutos, bueno, 6. Vou empezar por o final, pero vou explicar por qué. Todo o que sucede a nivel nacional e internacional sempre é un triunfo do activismo social. A loita obrera é un triunfo do activismo social e das mulleres que é unha loita bastante paralela ao obrero, non? Bueno, sempre hai esa frase de hai algo máis oprimido que o obrero, si a muller do obrero, non? Pois efectivamente debe ser así. Entonces, o activismo social, fíxese, non é relevante, digo que empezo por o final, pero despois vou escalonadamente, porque esta reflexión que última que nos decía, nos facía Raquel brillantemente, que é moito máis brillante do que expón, pasa que o tempo lle compría para non, porque é moito máis brillante, a súa capacidade é moito máis brillante do que puso aquí, e hai máis que velo. Quero dicir que todo isto que levamos detrás a nivel nacional e internacional, a loita feminista é algo internacionalista e nos temos a abogar para que sexa realmente así. Nos temos que hai mulleres en todo o mundo como hai obreros en todo o mundo. Quero dicir, estas loitas así de poderes, de discriminación, de xerarquías, deben ser sempre a nivel internacionalista. E España tampouco, evidentemente, non é unha excepción. De feito, a Lei 1/2004, a Lei de Protección e Violencia contra a Muller, que entrou en vigor en 2004, en decembro de 2004, esta lei orgánica tampouco é casualidade, de acordo? De feito, no ano 98, eu convido a alguén que ten algún interés, un día se aburre na casa, que lea a exposición co defensor del pueblo, non o valedor, el defensor del pueblo realiza no ano 98 no goberno de Aznar sobre violencia doméstica. E chamaba así en aquel momento referíndose a violencia sobre a muller dentro da parella. E se chamaba violencia doméstica. E é unha exposición moi brillante que despois ten comparación no Parlamento e isto non é algo casual, é dicir, é que grupos parlamentarios que tiñan constantemente a Federación de Asociacións de España en Mulleres Separadas e Divorciadas, a Federación ou Lobby de Donas de Mallorca, a xuristas Temis, todas estas que levaban xa máis dunha década reunindo con grupos parlamentarios de todas as opcións políticas sempre quedando en vacío, dicindo, mira, nos están asesinando. Porque ese valedor do povo, para el defensor del pueblo, en ese informe establece, concluye que había unha media de 100 asesinatos
anuais dentro da parella ou as parella, 100 de media, e 98% tiñen denuncia previa. Un fracaso estropitoso do sistema. En 2 décadas, afortunadamente, xa non podemos dicir o mesmo. Vale, as cifras non son así e, por suposto, o 98% non tiña denuncia previa. Non é que sea palacea, pero hai un avance significativo. É dicir, todas estas activismo social que iba aos grupos parlamentarios non é que de repente o legislador tamén é home. A violencia institucional está nos poderes judiciales, nos poderes executivo, no poder legislativo e nas administracións, porque a institución é todo. De acordo? Non é só no judicial, o judicial se visualiza máis porque o que aplica esa normativa, pero o resto das estruturas tampouco quedan. E dixo moi ben Raquel, as universidades tampouco están cumplindo ca formación en materia de xénero, de discriminación e desigualdade como establecen a normativa internacional e nacional. E, por suposto, que debería tamén establecer a normativa autonómica. É dicir, aquí todo este mundo están cumplindo, todo absolutamente. E o activismo social está aí detrás. Todo o que pasou e que indicaba a Mara perfectamente da manada, da igual que sea manada, as manadas son as manadas, da igual que sea de Manresa, que sea de Pamplona, pero sí é verdad que esa sentencia de 2008 foi un tender point moi importante, precisamente porque o movemento feminista estaba moi activo. E o 8M do 2018 foi especialmente reivindicativo, incluso sorpresivo para a clase política. Pero non é porque se concienciaran con nós, porque non o creo, é porque as mulleres votamos, imos ás urnas e iso duele. Moito, vale? E iso é que te conciencia que nós te mantemos o poder, non as que non votan. Se eres muller, eres estranxeira, non sabes o idioma, tes unha discapacidade, todo o que sume esa muller e que pode ter factor de discriminación pode ser unha bomba explosiva. Pero todo é froito do activismo social. A Manada non sigue así. E si é certo, apunta magníficamente a Mara, que insisto que estes traballos de magníficos exposición non reflexan o traballo detrás porque a brevedade da exposición non o permite. Entón, a Mara sí que realmente destaca ese poder hermenéutico, é dicir, o que ti non tes conciencia socialmente, estruturalmente, de que é infracción penal, non o vas a resolver, non o vas a tipificar e, polo tanto, o tribunal non o vai a aplicar. Decía magníficamente un asesor persoal de Richard Nixon, magníficamente, que escribeu as súas memorias hai pouco, creo os últimos 3 anos, entre todas, bueno, de Nixon e demais gobernantes, e dixo que unha vez presenciara un acto que Richard Nixon maltrataba a unha esposa, presenciou un acto de violencia física. E todo o mundo lle preguntou, nas súas xornalistas, preguntaronlle directamente por eso. Bueno, todía moito contido libre, pero todo o mundo preguntou por eso. E hai 3 anos, os 3 anos, non recordo ben agora. E ele dixo, pido disculpas, iso, porque eu non pensei que eso fose delito. Vale? Ele pensou que eran cosas de casa. Pido disculpas por non poder decir ou manifestar aquel momento porque eu pensei que eso non era delito. Entón, o que hermenéuticamente nos interpretamos, o que socialmente se consinte, o imaginario social, o que nos invade, é o que vai repercutir nas normas e que vai repercutir na aplicación das mesmas. E esa penumbra hermenéutica que falabas espléndidamente tamén se concibe e tamén se visualiza nos traballos cotidianos que podemos acceder. Todos cando abordamos unha cuestión nos xulgados, da igual que sea a fiscalía, da igual que sea o abogado, da igual que sea o magistrado, ou magistrada, todos podemos ver os déficits do sistema, non? Porque moi ben dicía Ángela Carreño, que foi indemnizada recentemente polo Tribunal Supremo despois de que asinaran a súa filla no 2003, un ano antes de entrar en vigor a Lei de Protección Integral no réxime de visitas, no primer réxime de visitas, a ONU, no Comité de Antidiscriminación, condenou a España despois de reclamar esta señora dicindo que o sistema español debería, non porque se fose España porque fora o país que tocaba, pero podía ser calquera outro, podía ser Australia, podía ser Irlanda, é dicir, este caso era España e decía que nós temos un problema, e eu digo que sí o temos porque eu formo parte do sistema estrictamente, e temos un fallo sistémico. Ela reclamou un total de 52 veces pola vía penal e pola vía civil e ao final se foi entregado ese fin de semana, o primer sábado que tuvo a súa filla, asesinou a ela, asinou a mascota, que tamén é moi simbólico,
a mascota de súa hija, que tamén é moi simbólico, un acto moi simbólico, despois suicidouse e dicía Ángela Carreño non iba equivocada. E a ONU xa indica, ustedes corresen o sistema ca formación ou cos medios que sexa necesario, porque ustedes teñen un problema sistémico. Se con 52 alertas no ano 2003 non podes detectar que cando menos eso podía ser posible, é que o fallo sigue sendo sistémico. En 2018 pasan cousas como algún asesinato en Coruña do seu menor que tamén tiña condenas penais en violencia, sin embargo, tiña res visitas fin de semana atrás con pernota, algo que a mí me parece sinceramente absolutamente imposible de que se poda cumplir o desenvolvemento integral do menor. Por eso o activismo social está detrás de todo eso, por suposto. Sin activismo social non podíamos ter a lei de protección integral. Sin activismo social, posiblemente o Tribunal Supremo sí vería a normativa vixente, vería as friccións que podía ter a manada, por exemplo, de Pamplona, pero o impacto de xénero que tuvo despois das movilizacións e despois de que precisamente as mulleres saliren á rúa e todo o mundo, pois evidentemente o Tribunal Supremo tiña que realizar que é o que se espera da Corte Suprema, un fallo exemplar, porque iso é o que se espera da Corte Suprema en calquer país, o resto só facemos os restantes. E por eso quiso ser exemplar. Vou recoller todo isto e vou facer unha resolución exemplar e que vai a servir para todas as restantes manadas de todo o resto. Das manadas, pero hai moitas agresións sexuais que non son as manadas. De feito, o gran terrible da macroenquisa da Delegación de Goberno contra a Violencia, o ano pasado os publica, establece que só o 8% das mulleres entrevistadas sosteñen que puxeron unha denuncia, só o 8%, é dicir, que o 92% restante non puxo. Por decir, só o 0,9% das denuncias penais de delitos relacionados contra a liberdade sexual, datos do Ministerio do Interior do ano pasado, de 2019, perdón, estrictamente din que só un 0,9% das denuncias que se collen nas comisarías e nos cuartéis, só o 0,9% chegan a ser investigados. Unha cifra atroz, as cifras son as que son, atroz, e ya está. E as horas que está, e magnífica exposición, queda moito por facer e que nos siga moito máis, pero a visión é esperanzadora, as estadísticas son as que son e a formación vai a rompir e a senda feminista continúa. Moitas gracias.